estamos aquí para ver una obra que va a suponer una grande transformación de este fermoso povo que é Baiona. Un proxecto nun espacio que ven sendo referente turístico para a nosa vila e tamén para os nosos veciñas e veciños. O Balcón Atlántico, un referente histórico de Baiona, no cal se van invertir ao redor de 1.400.000 euros e prácticamente o 50% está subvencionado pola Diputación de Pontevedra. Un proxecto que vai a ser fundamental para as veciñas e veciños de Baiona que van a poder disfrutar dun paseo extraordinario, pero tamén para as visitantes e os visitantes que van a vir a Baiona. Van a ter un paseo a carón do mar, a carón do Atlántico, e eu estou moi orgullosa de que a Deputación de Pontevedra participe cunha importantísima inversión a través do plan REACT-PON, un plan extraordinario que pusemos a disposición dos concellos para que poideran facer grandes obras que non son capaces de levar a cabo cos recursos propios ou cos recursos do plan concello.